Ana Pereira, arqueóloga que bueno, le está levando en Levón o proxecto e control de corta e tala do que son os petroglifos da zona de San Mamede de Pelotles, no concello de Santa María de Olla. E a verdade é que eu sempre digo que este traballo non sempre remata, porque hai unha catalogación, aproveitase para un pouco revisar os gravados que se coñecen, pero ao mesmo tempo tamén se está prospectando a zona. E é certo que siguen aparecendo gravados. Isto nos está a decir que esta zona, igual que Morouzo, Pousadela, Olla, etc., pois ten unha alta densidade en gravados rupestres. Estes gravados sufriron no 2007, bueno, pois, por decirlo, o factor negativo do que foi o incendio que todo o mundo coñece e que lle afectou, e isto estamos registrando, nas fichas de ao mesmo tempo que estamos vendo cal o seu estado, pues, lógicamente se observa que o que é a expansión e a contracción de moitas das da pátina do que é a rocha, pues, lógicamente produce descamacións. E isto é fatídico. Outro problema importante, por exemplo, que temos é un dos petroglifos máis importantes, neste caso, que sería o de Auga dos Cebros, que é a embarcación que temos detrás do museo agora mesmo. Habería que facer, eso sí, unha réplica, unha reproducción do que é este gravado, porque sí que é certo que o curso da auga, logo, a gran cantidad de cantería que afecta a toda a zona, e hai demasiada pedra solta, que habría mellor que limpar ese ruido de pedras, e logo tamén, lógicamente, os fungos e os liques, que o que fai é reter gran cantidad de auga, e iso, lógicamente, produce, afecta negativamente o que é o surco do gravado. Por outra banda, bueno, pois, eses novos gravados que tamén acabamos de catalogar, por decir así, non son moitos, son pequenos elementos, pero desde logo axudan a coñecer mellor o significado de todo, de toda esta amplia área. Bueno, pues aparece algún tamén grabado moderno, como algún cruciforme, e logo, bueno, que isto non é un traballo rematado, porque sempre que se prospecta, é dicir, o traballo de prospección sempre está aí e van a aparecer, probablemente máis. Tivo moita canteira, pero a veces as pedras se moven e nos dá sorpresas. Onde pasamos moitas veces non o vemos, e ao mellor dentro de 2 anos volvemos a ver algo. Quería felicitar a todos aqueles colaboradores que participan no proxecto Costa dos Castros, porque isto, gracias a vos, isto é viable, isto é posible. Un ano, pois, fan unha actuación a cabeciña, outro ano se fai este traballo, pois, que poda ser aquí en Pedobles, outro ano tocarále outro tipo de actuación, pero desde logo é gracias a vos.